A banca prepara as súas últimas horas en Campelo, no Concello de Poio. A partir de mañá, xestos tan cotías como este de ir a unha sucursal da entidade será máis difícil para os veciños da zona. Para nós e para o núcleo concreto de Campelo, pero tamén para toda a parroquia de San Xoán, que son alrededor de 7.000 veciños que quedan sin unha oficina deste banco, pois creo que é un día negro. Esa xente maior que non pode acceder á digitalización, pois se vai a ver privada de poder vir a facer aquí as súas operacións. A corporación mantivo unha reunión a semana pasada cos responsables da entidade que xa lles trasladaron que non hai marcha atrás nesta decisión, de aí que o Concello faga un chamamento á veciñanza. Esta xente vela única e exclusivamente por a rendabilidade, por o beneficio, e lle importa moi pouco a situación na que poidan quedar os cidadanos, non? Trataremos de facer todo aquilo posible que lles doia. Lle doia no sentido de seguir facendo chamamento aos cidadanos a que retiren as contas desta entidade e tamén ir do Concello de Poio, evidentemente, e retirar todo aquilo que nos sea legalmente posible, non? O BNG rexeita tamén esta política da banca que cualifican como desmantelamento organizado. Por iso, levarán a situación ao Parlamento galego. O BNG vai a levar este asunto ao Parlamento, o vai a levar de todos os concellos, pero concretamente tamén vai a levar este peche de Campelo, e a un día do peche o que queremos é pois facer unha denuncia pública de protesta. Pois seguiremos facendo as nosas accións e, sobre todo, seguiremos mantendo unha ofensiva social, institucional e política. Outros concellos que están a padecer o peche de entidades bancarias anunciaron tamén movilizacións e protestas. É o caso de Portas, que o 22 de outubro verá como a banca pecha a única sucursal do municipio. O ex-rexedor Roberto Vázquez anunciou que mañá se encadeará as portas da oficina ata o venres e animou a veciñanza a acompañalo.